Espazos delimitados para peóns, tráfico e aparcadoiro, beirarrúas máis amplas e accesibles, maior seguridade viaria, calmado do tráfico e 3 novas glorietas. E a imaxe renovada que presenta a PO 308 seu paso por Portonovo, en Sanxenxo. Esta é unha actuación que eu viña comentando co presidente que é unha pena non ter un cartel grande para que se vexa un antes, como estaba isto fai ano e medio ou 2 anos, é a realidade agora mesmo, non? Presidente, gracias á colaboración que está tendo a Xunta de Galicia contigo á frente, co Concello de Sanxenxo, pódense facer actuacións que non solamente son importantes para as persoas que nos visitan, sobre todo nesta tempada, senón que son importantes para os veciños de todo o Concello e, en particular, para os veciños de Portonovo. Este novo bulevar de Portonovo transcorre ao redor d'1 quilómetro, o que une o mercado e o cruce da Perla. O investimento acadou os 2,3 millóns de euros. Deles, o 70% foi asumido pola Xunta, o 30% restante polo Concello. Este paseo magnífico que acabamos de percorrer, que efectivamente xa contribuye a facer esa travesía urbana desde o Grove ata Pontevedra, que ademais fomenta hábitos saludables porque invita a camiñar, ordena o tráfico, faino todo moito máis agradable e, polo tanto, o esforzo merece a pena. Dende a Xunta e o Concello puxeron en valor actuacións deste tipo que aseguraron contribúen a mellorar a travesía entre o Grove e Pontevedra. Un bulevar que permite que as persoas poidan disfrutar dun espacio pois tan bonito como quedou, é un espacio tan importante, é unha zona comercial que se pode comprobar que é o núcleo principal, creo eu, da vila de Portonovo. Por lo tanto, estamos moi contentos de que esta obra quedara tan ben. A obra de humanización deste treito da PO 308 supuxo a renovación das redes de abastecemento, saneamento e pluviais e do alumeado público. Tamén a canalización soterrada para telefonía e electricidade, que substituíu os tendidos aéreos. Ademais, dispúxose unha nova sinalización horizontal e vertical.